E tanto que recenda ilusión. Eu estou super nerviosa porque estamos a piques de chegar onde os reis. Vos vides preparados, non si? Sí. Que trader na man? As cartas. E que deses ollides a pedir aos reis? Oi, a ver, que hai escrito en... Nada de la gala K-pop. Madre mía, eu xa non sei nin o que é todo eso. Pero mirade canta xente hai por aquí. Moi vos, estás co rei. E traes aí unha pancarta para o rei? Sí. Sí, e que pon esa pancarta? E que pancarta máis chula. Eu teño un libro, mira, ensíñalle aí esa pancarta. Escribichela ti, verdad? Non escribeu. E quen che escribeu? Teus pais ou? Non. No, pero estás nervioso por ver aos reis? Dar unha... Que guai! Mirade que chulos. Vamos a seguir preguntando por aquí, mira. Mais pancartas, sodes irmás, va que sí? Sí. E que lle des a pedir aos reis? Estás aí no regazo do rei, Sí. E que lle vas a pedir? Non sei. Ainda ten que pensar, pero xa que estamos aquí vamos a preguntar. Moi boa, rei mago, maxestade. Moi boas. Cal é o agasallo que lle vamos a pedir para este 2026? Moita saúde, eso evidentemente. E os rapaces tamén xa lles digo que, bueno, que nos poden pedir moitas cousas, pero que nós tamén vemos o que xa teñen, o que lle trouxemos outros anos, e que en base a eso, como tamén hai moitos rapaces os que traen agasallos, pues, en función deso, pues, saben que van ter o que máis ou menos necesitan, é o que queren, claro. Pois moitísimas grazas, maxestade, por atendernos en directo na Televisión de Galicia. E xa lles digo que hai que portarse super ben. Vamos a preguntar por aquí. Ti portacheste ben hoxe? Sí. Sí, este ano portacheste ben. Vas a pedir moitos agasallos? Sí. E que vas a pedir? Contanos un. Un tamagotchi. Vas a pedir un Tamagotchi? Sí, e ti portacheste ben? Sí. Sí. Mira, que non hai nada máis bonito, compañeros, que cheguen os Reis Magos dende Oriente, que cheguen en avión e que todos estes raparigos poidan velos aquí no aeroporto de Santiago de Compostela facendo realidade a ilusión. Pequenos e maiores. E ademais, mirade para aquí, que estás no regazo do rei Baltasar. Que significou para ti estar hoxe aquí? Moito. Moito, fuches un dos primeiros en ver os reis. Sí. Sí, pues vamos a mandarlle un bico en directo para o termómetro, mándelle aí. ¡Muai! Bicazos para toda Galicia.